Se hai alguén que vive con máis ilusión esta época son os máis cativos. Os nenos e nenas agardan a chegada de Papá Noel e dos Reis Magos para recibir os seus xoguetes favoritos. Entre os bonecos máis demandados, este ano volve un clásico. Este ano Barbie é un boom. Barbie este ano está vendéndose moi ben. Se volveu a Barbie fai, me parece que son 70 anos, se non me equivoco. Bueno, pois sacaron moitas edicións novas, moitos artículos diferentes. Entón este ano é Barbie, e para os nenos os Super Things. É unha pasada os Super Things. A situación que estamos atravesando tamén ten os seus efectos nas xogueterías. As restriccións afectan a uns negocios que cada vez teñen unha loita máis dura contra as vendas pola internet. As demandas de xoguetes tamén se ven condicionadas pola situación. Os xogos de mesa álzanse como a mellor opción para as familias. Porque co tema do confinamento arrasamos cos puzzles. Os xogos de mesa non te conto. Esta nos está vendendo moitísimo porque, claro, a xente ten a idea que se nos pasa calquer cousa e hai outra vez un confinamento que o mellor que podemos ter é xogos de mesa para xogar en familia, estar en casa, tranquilos, e entretener aos nenos. Aínda que non son conscientes dos agasallos que reciben, os xoguetes para os bebés tamén son dos máis vendidos. Os clientes que máis mercan estes bonecos son os pais e os avós máis novos. Despois están os avós que queren o mellor do mundo e o máis caro, porque é o primer neto. Vai un pouco así, intenta sempre meterlle o mellor para os bebés porque son idades moi difíciles. Intentar recomendarlle a xente o mellor, eso está claro, aínda que sea máis barato ou máis caro, o primordial é o bebé. Dende a xoguetería indican que cada ano as compras se adiantan máis. Os clientes non queren quedar sen o artigo necesario. Fan unha compra e xa levan o de Nadal e os Reis Magos, entonces normalmente están facendo así, xa levan, intentan buscar porque despois quedan sen o artículo, entonces están intentando comprar todo en conxunto. A pesar deste adianto, tamén sinalan que o Día de Reis continúa sendo o favorito dos clientes á hora de agasallar. Pero o máis importante para recibir os agasallos, lembren que é portarse ben.